Moitas gracias a todos. Bo día, autoridades, querido alcalde Alfredo, compañeiro xa en tareas de Santiago, que dicimos moitas veces. Gracias por invitarnos a túa casa. Eladio Santos, tamén flamante subdelegado do Goberno en responsabilidade, Manuel Pardo, delegado da Xunta, José Ramón Rodríguez Castellanos, presidente da Denominación de Orixe, e, por suposto, a GACAL, o representante da GACAL, Ana de Galicia Calidade. E, por suposto, Xavier Fortes, un pregoeiro ilustre, un pregoeiro que nos dá un lustre e representa a Galicia extraordinariamente. Gracias, Xavier. Bueno, moi brevemente, porque estamos todos ao sol, entonces este é un tema complicado. Eu dúas ou tres ideas moi rápidas. A primeira é un agradecemento, fai prácticamente un ano, un poquinho máis adiante, viñen aquí e me deron a benvida como futuro presidente da Diputación, porque estaba nomeado, pero todavía non estaba designado ou proposto, pero todavía non estaba nomeado. Por lo tanto, o meu primeiro recordo é un recordo agradable, un recordo de vir ao sitio onde prácticamente tuve un primeiro acto non oficial, pero sí oficioso, e así foi recoñecido. O meu compromiso e o da corporación que represento foi estar con Valdeorras, e o fixemos público na investidura. No seu momento fixemos algo que creo que é novedoso, que é ter unha oficina da delegación da Diputación aquí e vir periódicamente para ter esta comarca que tanto aporta a Ourense, a provincia de Ourense. Hoxe estamos nun acto absolutamente relevante, 25 edicións da festa do viño, da feira do viño de Valdeorras, unha feira que efectivamente está madura, unha feira que con 25 anos pois xa alcanzou esa madurez, non? 21 bodegas, unha máis como ano pasado, estamos indo para arriba. O Consello Regulador está facendo unha labor extraordinaria no seu proceso de valorización do ouro blanco que ten Valdeorras, que é o Godello, sin duda ninguna. Parabéns, parabéns, verdadeiramente. Bueno, aproveito para meter o gol porque me centrou moi ben o presidente do Consello Regulador. Dixo que efectivamente no ano 2022 fixemos unha primeira investimento na sede de 80.000 euros. Querido presidente, podo confirmarche que gracias ao apoio de prácticamente toda a corporación, non solamente a forza que represento, senón toda a corporación, na última modificación, os 100.000 euros, aprobou os 100.000 euros, por lo tanto, remataredes a sede. Eso era importante. O importante, efectivamente, estamos noutros ámbitos. Estamos no ámbito do apoio ao aeroturismo, efectivamente, un apoio que nos pidieron desde o PDR para poñer en posta en marcha ese plan de sustentabilidade que leva o Goberno de España. Fixadevos, temos moitas eivas, pero só solucionamos desde a cooperación entre institucións, local, provincial, autonómica e central. Aquí estamos a sumar, cada unha aporta. Estos son fondos Next Generation e nós prestamos a colaboración para que a provincia siga desarrollándose. Por lo tanto, creo que chegamos cos deberes máis ou menos feitos, quedan moitas cousas por seguir, por facer, pero hoxe estamos a falar de viño, estamos a falar de Valdeorras, estamos a adquirir compromisos e estamos, sobre todo, a darvos as gracias por invitarnos e escoitar ao pregoeiro que ten cousas máis interesantes que decir que a nós. Viva Valdeorras! Moitas gracias!